teñen perfecta capacidade para descolgarse do convenio colectivo simplemente con presentar un parte, por así dicirlo, de ventas inferiores dun trimestre a respecto do trimestre anterior. Cousa, primeiro, que nos tempos que corren é prácticamente inevitable que unha empresa baixe a súa facturación no transcurso dun trimestre, e segundo, unha situación que, como supoño que entenderedes, calquera empresa pode provocar. É moi simple, e isto funciona así. É dicir, aquí colle un hotel, factura a metade ou a 3/4 partes e o resto cobra en negro, así de claro, e é unha práctica extraordinariamente extendida no Estado español e en Galicia de unha forma moi importante. Consigue un trimestre económico onde acredita non que teña perdas, senón que simplemente baixa a facturación que estaba facendo e automáticamente nun procedimento que dura 15 días, que non establece ningún tipo de procedimento de intermediación laboral, é dicir, que existe un organismo público que controle que eso que se está dicindo é efectivamente certo. E vou poñer un exemplo delirante que tiven aí escasamente 2 meses nunha empresa. Nun procedimento de 15 días, a empresa te presenta a documentación económica, de mire 3 meses, baixei as ventas, me descolgo do convenio colectivo. Descolgarse do convenio colectivo implica que esta empresa individualmente, en base a ese informe negativo, pode non aplicar o convenio colectivo e aplicar novamente a normativa do Estatuto dos Traballadores e o salario mínimo